Lémbrate desta terra que hoxe nos acolle, Galicia, terra fermosa, de xentes boas e xenerosas que quiso honrarte coa súa gratitude. Estas palabras pronunciaba Xoán Carlos durante a ofrenda ao apóstol aquí na Catedral no ano 2004. Non era a primeira vez que o rei falaba galego e facíao como un xesto de recoñecemento dun idioma propio dun pobo. Pero Xoán Carlos non foi o único monarca en empregar o noso idioma. Séculos atrás o galego nacía como lingua do pobo, pero tamén como lingua de reis. Diso, da historia do idioma galego, que é unha parte crucial da nosa historia, é do que imos falar hoxe neste capítulo. 800 anos antes de que Xoán Carlos I pronunciara aquelas verbas en galego, outro rei, Afonso X o Sabio, compoñía unha das obras mestras da nosa literatura. Aquí, na Biblioteca do Escorial, gárdase como un dos seus maiores tesouros un dos códices das cantigas de Santa María. Este códice contén 417 cantigas escritas en galego-portugués, ilustradas con miniaturas e con notación musical. A maioría das cantigas relatan milagres sucedidos coa intervención da Virxe María. Pero esta obra cume do galego-portugués, composta no século XIII, e sobre todo o seu autor Alfonso X o Sabio, tamén van exemplificar un dos paradoxos da historia de Galicia. Estamos na corte de Afonso X o Sabio, rei de Galicia e de Castela e León. Daquela a corte era itinerante e establecíase ás veces en Toledo e outras en Sevilla ou Burgos, dependendo da actividade do monarca nas guerras da reconquista contra os árabes. O rei adoitaba reunirse cos seus cortesáns en longas veladas, durante as cales se danzaba e se cantaban as últimas trovas da Provenza, no sur de Francia. O monarca rodeábase de trovadores xeralmente nobres ou señores que compoñían versos para ser cantados. Versos que podían ser de amor a unha dama ou versos satíricos que se chamaban de maldicir. E supónse que un día o rei, quizáis canso de versos de amor e de maldicir, pensou que estaría ben compoñerlle versos a outra dama máis espiritual, a Virxe María. E así o monarca, en colaboración con outros trovadores, empezou a escribir e a musicar os milagres da Virxe. Milagres que se inspiraban en libros de erudición clásica, pero tamén na tradición oral popular. Pero seguramente, chegado a este punto, é necesario facerse unha pregunta clave. Por que escribiu Afonso X as cantigas en galego cando el foi o rei que lle deu ao castelán o impulso definitivo para convertilo en lingua oficial da corte? Para ter a resposta axeitada temos que remontarnos aínda máis no pasado. Sobre o ano 900, o territorio da actual Galicia, o norte de Portugal, Asturias e León formaban unha unidade fronte aos árabes que ocupaban unha gran parte da península ibérica. Nese territorio vaise configurando unha sociedade feudal formada por señores e vasalos, campesiños que traballan a terra, monxes que vivían en pequenos mosteiros e nobres que dende os seus castelos defendían a uns e a outros e a cambio tiñan potestade sobre eles. Nese territorio, entre esas xentes, comezou a falarse un idioma derivado do latín, o galego. Pero só se falaba, porque o latín que trouxeran os romanos era a lingua da cultura, dos documentos legais e da liturxia. No caso do galego non sabemos exactamente cando se comezou a falar, pero o que sí parece certo é que o seu uso se estendeu por toda a sociedade. Vamos, que foi un éxito entre a xente. Falaban os reis, falaban os nobres, como o dono deste castelo de Sobroso, e todos os servos destas terras. Ben, sabemos xa que o galego se falaba en todo o territorio, pero como se fixo esa transformación do latín ao galego? Por exemplo, palabras que en latín eran pectum derivaron no galego en peito, e outras como claven en chave. Os habitantes de Galicia falaban antes do latín linguas prerromanas e puido pasar que tenderon a aprender o latín de xeito simplificado. En certo sentido, algo parecido ao que está a pasar hoxe coa escrita e cos móviles. Porque a simplificación das mensaxes nos móviles está a modificar, sobre todo entre a xente máis nova, o xeito de escribir. Vai mudar eso o modo de escribir no futuro? Ainda é moi cedo para sabelo.
Perdón. A partir do século XI, Compostela constitúe un importante centro relixioso, político e cultural. Iníciase a época de esplendor do Camiño de Santiago e da arte románica, e a través do camiño vai chegar a Galicia xentes e ideas de toda Europa. Colas de peregrinos e turistas seguen agardando para visitar a catedral, pero son moitas menos as persoas que se achegan ao Panteón Real, que está na entrada do Museo da Catedral. Aquí están enterrados Fernando II e Afonso VIII, reis de Galicia e León. E isto non é anecdótico. Evidencia a hexemonía política galega no século XII. Foi o período culminante da influencia dos nobres galegos, algúns dos cales tamén xacen aquí, como o poderosísimo conde de Traba, Pedro Froilán. Así pois, debido á importancia política que tiña Galicia naquel momento, non é extraño que se escolla o galego como lingua de prestixio. Recapitulemos. Galicia tiña daquela un poder político decisivo. O galego era un idioma usado por todas as clases ou estamentos sociais, así que as cantigas tiñan tamén que compoñerse no noso idioma. En este idioma, no século XII, a nobreza galega rica e ociosa vai pagar para que se compoñan poemas e cantigas. E a moda era imitar o que se facía no sur de Francia, na Provenza. Así é como se comezan aquí a escribir poemas de amigo, de amor e de maldicir para ser cantados. Estamos no Palacio da Axuda, preto de Lisboa, un palacio que durante o século XIX foi a sede da monarquía portuguesa ata a chegada da República en 1910. Estamos aquí para visitar a Biblioteca de Axuda e localizar un manuscrito que ten tanta importancia para a lingua portuguesa como para a galega, que eran a mesma nun principio. Este códice manuscrito en pergameo, o Cancioneiro de Axuda, é unha das xoias desta Biblioteca Real. Data de finais do século XIII, pero non se descubriu ata o século XIX. O manuscrito contén máis de 300 composicións, case todas cantigas de amor dedicadas ás damas e escritas en galego-portugués. Supónse que máis dunha man realizou a obra que está incompleta. Hai espazos en branco que se creen destinados á anotación musical. Tampouco aparecen os nomes dos autores dos poemas. Non obstante, os estudosos por comparación con textos de outros códices identifican máis de 38 poetas diferentes, galegos e portugueses, nomes como Paio Soares, Paio Gómez Chariño, Martín Soares. Algúns deses trovadores, como o crego Airas Núñez de Compostela, crese que traballaban no taller de Afonso X o Sabio e durante moitos meses colaboraron na elaboración das cantigas de Santa María. Do taller do Rei Sabio sairá unha das máis destacadas obras do galego portugués. Pero ao mesmo tempo, ese taller producirá unha inxente obra en castelán. Afonso X será o primeiro monarca que lle dea un verdadeiro pulo como lingua oficial e como prosa dos escritos científicos e literarios. O castelán despraza así a que fora lingua culta tradicional, o latín. E dalle ese pulo porque a reconquista naquel momento está outorgando máis poder a outras zonas da península e a outras cidades como Toledo e Sevilla en detrimento de Compostela. Afonso X, autor dunha obra cume do galego, foi tamén o gran valedor do castelán, ata daquela unha lingua de menor prestixio co galego. Pero hai algo máis que non debemos deixar de contar. Este río Miño, que hoxe separa Galicia de Portugal, durante moitos séculos na Idade Media non constituíu fronteira ningunha, e o que se falaba a un lado e a outro era o mesmo idioma das cantigas, o galego-portugués. Pero no século XII as loitas nobiliarias acaban coa escisión do norte de Portugal, que ata daquela era só un condado integrado no reino de Galicia e León. En 1139, o nobre portugués Afonso Enríquez proclámase rei de Portugal. E isto é un feito de enorme trascendencia para a nosa lingua. Por qué? Porque o portugués por un lado e o castelán por outro vanse asentar como idiomas oficiais de dous reinos independentes. Galicia vai comezar a perder poder na corte e o galego progresivamente vai perder a súa influencia e a presenza na escrita na mesma medida que Galicia perde poder.
De todos os xeitos, ata o século XV, o galego, aparte de falarse maioritariamente por toda a poboación de Galicia, seguirase escribindo. Escríbense crónicas e historias e emprégase en documentos non literarios, agás nos reais. Por exemplo, en escritos da vida municipal como bandos, acordos ou contratos. O certo é que a partir do século XV, coa chegada ao poder dos reis católicos, iníciase o proceso de centralización do Estado. A nobreza é obrigada a trasladarse á corte e poñerse ao servicio dos monarcas que mandaron aquí unha aristocracia foránea castelánfalante. Xunto a eles, os altos cargos da Igrexa, igualmente vidos de fora, tamén impoñen o castelán. E se temos en conta que xa desde Afonso X os reis renuncian ao uso do noso idioma, a batalla da lingua semella moi desigual. O galego era falado pola xente do pobo. Fronte á nobreza, parte da Igrexa e os reis que favorecían a difusión do castelán. Ata o século XVIII son escasísimas as mostras literarias en galego, é o que os estudosos chaman séculos escuros. Pero houbo eruditos que souberon descubrir esa riqueza e debuxar un diagnóstico moi certeiro do estado do noso idioma.